Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores, imos ca información. Hoxe, martes 13 de maio, imos a falarlles de diferentes temas da actualidade municipal na radio e na televisión. Falaremos dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que están programados xa para este próximo venres, sábado, domingo e continuarán tamén a próxima fin de semana. Deso falaremos, como tamén da festa social da terceira idade, será xa, lembren, este próximo sábado, 17 de maio, e son 650 aproximadamente as persoas anotadas. Recordaremos a visita da semana pasada do delegado do Goberno para ver a senda peonil de Xormar, que xa está prácticamente rematada. Escoitaremos de novo as declaracións tanto do alcalde como do delegado do Goberno. Lembramos tamén que o Concello dispón de unha oficina de rexistro clave. Falaremos da Poseidon Reis, do Servizo de Información por WhatsApp Municipal, da homenaxe ao cura don Albino Verdía e tamén da renovación do DNI ou do pasaporte que se pode facer o próximo mércores 21 de maio. Recordaremos o tempo, donde para mañán xa haberá unha melloría, voltaremos ao tempo anticiclónico e en este caso imos xa agora co informativo. O Concello de Cerceda programou diferentes actos para o Día das Letras Galegas, actos que este ano se destacan máis que outros anos debido a que Cerceda é protagonista por primeira vez na súa historia no Día das Letras Galegas, xa que temos dúas mulleres entre as, en este caso, homenaxeadas. Os actos comenzarán xa o próximo venres, pero recordamos que o próximo 17 de maio, Día das Letras Galegas, se celebra precisamente este día con un protagonismo claro en Cerceda, xa que a Real Academia Galega acordou homenaxear no Día das Letras Galegas as cantareiras e a poesía popular oral, entre elas a personificado en dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casas Rama, que, xunto con outras 4 mulleres galegas, son creadoras e transmisoras da arte e da beleza. En este caso, o Concello de Cerceda, xa para este venres día 16, ás 6 da tarde, organizou a colocación dunha placa na vila da Iglesia na honra ás nosas veciñas, Adolfina e Rosa. Logo, a continuación, ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, actuarán as nenas e nenos do Colexio da Silva, do Celso Emilio Ferreiro, ca súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. As Ferreñas, que é un grupo de rapazas de a Silva, do Colexio da Silva, que lle dá o nome á obra, As Ferreñas, invocan as 7 cantareiras das letras galegas para, a través de coplas, piques, réplicas, áxiles e divertidas, reivindicar as voces de tantas mulleres que, ao longo dos séculos, foron as principais creadoras e transmisoras das cantigas e con estes versos siguen dándolle vida á nosa poesía popular. Logo, o día seguinte, o sábado que ven, día 17, día propio das letras galegas, ás 11 da mañán, presentarase un mural no auditorio sobre as cantareiras e actuarán tamén as pandereteiras das encrobas que tocarán e cantarán algunha das cantigas de Adolfina e de Rosa. Logo, ás 12 do mediodía, hai un contacontos infantil chamado As Cantareiras, referida evidentemente a un libro que foi repartido no Día do Libro entre a mocidade. O domingo, xa o 18, domingo que ven, ás 12 do mediodía, hai teatro coa obra para todos os públicos Agora que ven a noite, tamén referidas cantareiras. E o venres 23, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, o sobriño das cantareiras, Richi Casas, que ademais é músico e autor do libro Foliada na Vila, ofrecerá o seu espectáculo 586 cantos, iniciativa do Museo do Pobo Galego, que homenaxea a todo aquel traballo de campo feito por Dorothy Subar xunto co académico Antón Santamarina, e que fructificaría no cancioneiro popular galego editado pola Fundación Parrié. Todo elo programado, lembren, para o Día das Letras Galegas e o que conleva con Rosa e Adolfina dende o venres, que xa verá, en este caso, a instalación desa placa de homenaxe.
Cambiamos do tema para falarlles da Festa Social da Terceira Idade que coincide co Día das Letras Galegas. Será este sábado, 17 de maio, e son 650 persoas aproximadamente, unha abaixo as que están inscritas para disfrutar dese gran xantar e dunha xornada de socialización, de música e de confraternidade. A Festa Social da Terceira Idade será, como decimos, o sábado 17, este sábado que ven, ás 2 da tarde na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro. Estará o grupo de gaitas San Martiño de Cerceda amenizando o xantar, que será a base de xamón afumado, pulpa feira, xarrete asado con patacas e 1000 follas de postre. O dúo Matices estará pola tarde e haberá agasallo para o home e a muller de máis idade presentes na festa. Decir que a día de hoxe, insistimos, son ao redor de 650 persoas xa anotadas. A semana pasada, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, recibiu o delegado do Goberno unha vez máis o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, para comprobar as obras da senda peonil entre Ribasoutas e Xermar, que están prácticamente rematadas. Na carretera AC400 que comunica Cerceda Casilva, unha actuación que se marca na convocatoria de axudas do Programa de Rexeneración e Reto Demográfico do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, cun presuposto que ronda os 800.000 euros con cargo en este caso, con cargo ao IDAE. Imos a lembrar precisamente as verbas que ali mismo, en este caso, collemos tanto do delegado do Goberno como do alcalde falando desa obra, pero tamén de outras obras financiadas con cargo ao IDAE e que tamén se están executando e outras que se executarán en Cerceda. Bo día, no que vai de mandato levamos feito en torno a un centenar de obras de distinta natureza. Viais, beirarrúas, sendas, saneamentos, e o certo é que as iniciativas proceden todas do propio goberno. Hai un feito que é sintomático, que é o de que todas as grandes investimentos que se levan feitos e os que quedan por facer proceden do programa electoral do Partido Socialista no ano 2023. Incluso de cara ao que está por vir, podemos ser moi contundentes nesa afirmación. A Escola Infantil Municipal, as obras nos 3 campos de fútbol que están proxectadas para este mandato, a humanización do campo da feira, a ESE eléctrica que queremos impulsar, a depuradora de Meirama, os 2 proxectos vinculados á transición xusta que están saindo neste momento a contratación, todos estaban refletidos, e iso é indiscutible, no programa electoral do Partido Socialista no ano 2023. O mesmo pasa con esta senda de Xermar, que é unha senda que recibe un financiamento por parte do Instituto de Diversificación e Aforro Enerxético, o Goberno de España, de máis de 600.000 euros, son case 2 km de senda, como acabades de ver, 2 metros de ancho e que leva tamén unha solución de pluviais. Ao final é unha senda que interconecta a que xa se executara na zona de San Vicenzo Casaldabre e tamén a de Ribasoutras, que ao final está a carón do casco urbano e posteriormente tamén conecta co polígono industrial do Acevedo e con eses recursos que temos ali, que son o Xardín Botánico, o Parque Acuático e o paseo fluvial do río Cabancos, co cal estamos logrando unha interconexión peonil dentro do territorio do Concello de Cerceda que eu creo que é moi importante. Non para aquí, porque ainda vai haber máis inversións por parte do Estado aquí, non? Sí. Por exemplo, eu destacaría os fondos de transición xusta. Neste momento, por parte do Instituto de Transición Xusta, xa é comprometida unha mellora a través de placas fotovoltaicas no parque acuático, que está saindo neste momento a contratación, que vai permitir autoconsumo e tamén vai permitir, en principio, quecer a auga. A partir de aí, teremos que seguir desenvolvendo políticas que melloran o parque acuático. Nós temos un anteproxecto de ampliación que, lóxicamente, tamén o imos a mover nas administracións, sobre todo a vida conta de que está saindo competencia en determinados territorios de Galicia. Nese sentido, o parque acuático da provincia da Coruña temos que destacalo especialmente e nós estamos convencidos de que vai ter futuro. O outro día tiñamos o 11 das vías, na cal se aproveitaba un pouco a presencia da Vía Verde, pero tamén do Xardín Botánico e do paseo fluvial do río Cabancos. Ese paseo fluvial do río Cabancos, con fondos de transición xusta, vaise mellorar e vaise ampliar. E despois, por outra banda, está toda a aposta industrial que o Goberno de España ten consignada neste momento en Cerceda. Por un lado, 5 proxectos de inversión de máis de 60 millóns de euros, para os cales aporta o Goberno máis de 16 millóns, e por outro lado, está a aportación para a futura planta de hidróxeno verde, que neste momento está en tramitación, que son de 15 millóns de euros, e que sin duda tamén é unha gran aposta pola xeración de riqueza e polo emprego no noso Concello, que é algo que temos que agradecer. En primeiro lugar, gracias ao alcalde, efectivamente, o Goberno de España está
co Concello de Cerceda por moitas razóns, porque é un concello reto demográfico e segundo porque é un desos concellos de transición xusta. E ademais porque efectivamente, xustamente é un desos concellos que está aproveitando os fondos do plan de recuperación. O que hoxe estamos vendo é ni máis ni menos que deses fondos, eses fondos nos que inicialmente se lle poñían problemas por parte de algúns forzas políticas, eses fondos que aínda a día de hoxe hai algunhas administracións que negan que estén chegando e hoxe vemos aquí, pois, a dicir, esta obra que ven dos fondos do plan de recuperación. 754.000 euros que aquí están investidos, dos cales 600, máis 630 pon, ni máis ni menos que, neste caso, o Goberno de España. Por lo tanto, efectivamente, en todas esas obras, este é unha delas, pero o alcalde enumeraba pormenorizadamente, además creo que olvidándose prácticamente de ninguna, todo o que se leva feito, todo o que se está a facer e todo o que se vai facer, que é o máis importante. Falamos de investimentos de máis de 25 millóns de euros que se levan investidos por parte en política industrial, en política municipal e en política local, xustamente no Concello de Cerceda. E, polo tanto, xustamente cunha intención, primeiro, darlle unha nova vida industrial, unha nova vida en canto á xeración de postos de traballo de calidade e, en segundo lugar, tamén mirar polo que é a propia habitabilidade de xente, volvelo un concello moito máis xeneroso, moito máis habitable e moito máis consorte coa propia transición xusta. Por lo tanto, estamos, a verdade, que hoxe aquí encantados de ver esta obra e, dende logo, de vir aquí de cada pouco alcalde, porque, efectivamente, Cerceda é ni máis ni menos que un deses concellos nos que, traballando conxuntamente con esa colaboración institucional, estamos conseguindo moitísimas cousas e as que se van a conseguir. Dende logo, o propio alcalde ten na cabeza todo o concello, todas as obras feitas, todas as que está a facer e todas as que quere facer. Por lo tanto, nunca mellor alcalde tuvo Cerceda que é o que temos aquí. Sabe vostede varias veces, non sei se isto implica que vai a ter que vir máis veces, eso sería boa señal para Cerceda. Eu creo que, o que acaba de anunciar o alcalde implica que vou a ter que empadronarme en Cerceda artificialmente porque todo o que ten previsto e efectivamente se vai levar a cabo, porque efectivamente o Goberno de España está volcado co Concello de Cerceda por moitas razóns, pero fundamentalmente por unha, e cal é, que hai alguén que quere facer moitas cousas para os veciños e as veciñas, e polo tanto aquelas persoas, aqueles alcaldes que queren facer moitas cousas para o benestar dos veciños e veciñas, para todos os veciños, dende os máis maiores, decía el, con esa rehabilitación dese museo, hasta os máis novos con esa posibilidade de quedarse a traballar na súa terra, o Goberno de España sempre estará aí con el. E polo tanto, este delegado do Goberno virá as veces que faga falta, e dizer como se hai que quedarse aquí días e días. Avanzamos co informativo para recordarlles que o Concello de Cerceda ten unha oficina de rexistro clave para emitir ou para aqueles que queiran conseguir as credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións e conseguir así o rexistro clave móvil ou clave permanente. A identificación clave realízase de xeito presencial nesta nova oficina, evitando desplazamentos fora do Concello. Polo tanto, calquera persoa que o desexe pode o ter de xeito presencial e sin desplazarse fora do contorno a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais. A acreditación da identidade faise nunha oficina con un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil onde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Lembren que Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de certificado digital ou de DNI electrónico. Máis temas, falamos da Poseidon Race, desta carreira de obstáculos que xa queda pouco para que se celebre. Será o día 31 de maio, a cuarta edición da Poseidon Race de Cerceda, esta proba de obstáculos que organiza OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez. O próximo 31 de maio, ademais, como novedade este ano, vai a ter unha carreira, un cross Poseidon Race de 5 km pola zona do parque acuático, donde o 100% de recadado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio da inscripción será de 10 euros. Despois, xa pola tarde, comenzará a proba de obstáculos con, insistimos, máis de ao redor de 1000 persoas, de 1000 atletas inscritos, atletas de todo o mundo, campeóns de España, campeóns de Europa, xa que a Poseidon Race xa considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa na categoría élite, xa que, en este caso,
ten xa un bagaxe dos últimos anos que así o acredita. Haberá, como decíamos, campeóns de España, campeóns de Europa e atletas que veñen de outros lugares do mundo. Recordamos tamén que o Concello de Cerceda ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante aplicación WhatsApp co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda ten que ter instalado o WhatsApp, esta aplicación no seu teléfono, e a partir de aí meter na súa xenda, por exemplo, o teléfono 609 43 10 78 ou escaneando un código QR que atoparán na páxina web municipal ou nas súas redes sociais. Hai que enviar un WhatsApp coa palabra alta e dende ese momento a persoa usuaria dará o seu consentimento xa para recibir mensaxes informativos do Concello de Cerceda. Mensaxes informativos que só se recibirán. Será, en este caso, un servizo de comunicación unidireccional. Non se poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas. Cambiando de tema, falamos da homenaxe ao cura don Albino Verdía, que o sábado día 31 deste mes de maio organiza un grupo de veciños, unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e de Mercurín. O acto que comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde no aparcamento ao lado da propia igrexa de Queixas. Un xantar a base de entrantes, pulpo e carne con postre. A partir das 4:30 actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Tamén aínda queda algunha plaza para renovar o DNI en Cerceda e tamén como novedade este ano o pasaporte. Será o mércores 21 de maio. Poden pedir a cita na planta baixa do Concello, nas oficinas xerais. En este caso, cando veñen os axentes da Policía Nacional a unidade móvil, será o mércores 21 de maio no Auditorio Municipal. Decilla a modo informativo que para renovar o DNI é preciso telo caducado ou que lle falten menos de 90 días para caducar, hai que levar fotos recentes e pagar unha taxa de 12 euros. Mentres que para renovar o pasaporte teñen que ter o DNI sin caducar, fotos recentes e pagar unha taxa de 30 euros. E xa para mañán, mércores, o tempo nos di que as altas presións xa están facendo de novo presencia. Continuarán de xeito estacionario nas illas británicas, deixando algo xa de estabilidade, achegando frío procedente do continente europeo, pero que en este caso farán que haxa alternancia de nubes e claros, pero o sol volverá a ser máis protagonista, aínda que, eso sí, as temperaturas non ascenderán e manterán valores quizá un pouco baixos para esta época do ano. En canto os ventos, soprarán do nordés con intervalos de fortes no litoral da Coruña. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Irís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.